A exposición Habana Mater de Luis Gabú 2003-2023 recolle todo o traballo que fixo este fotógrafo na Habana en distintas viaxes e presenta unha visión moi particular desta cidade, non? Por unha parte está a imaxe do centro galego da Habana, as rúas e os portais. Esos tres elementos conforman a exposición, dando unha visión moi persoal da Habana, unha cidade vacía, sin persoas, moi distinto ao que é habitual nesa cidade, non? Por a parte do museo, pareceu importante contextualizar a importancia do centro galego da Habana, un dos edificios máis senlleiros da diáspora galega, e a idea foi poder contextualizar históricamente a importancia deste centro galego.